32 alcaldes da provincia de Pontevedra de municipios de menos de 20.000 habitantes deronse hoxe cita na Deputación para coñecer as distintas liñas de axuda que pon en marcha o Goberno Central para estimular a rehabilitación de vivenda. O obxectivo do Goberno Central é acadar as 25.000 vivendas rehabilitadas en Galicia no período 2018-2025. Para iso vanse mobilizar 400 millóns de euros. Estamos a falar de máis de 400 millóns de euros a través de, xa digo, fondos do Estado, de orzamentos do Estado, ben do plan de recuperación, e o obxectivo pois, é esa rehabilitación de máis de 25.000 vivendas ao longo deste período 2018, desde que entramos no Goberno, ata 2025. A xuntanza cos alcaldes foi convocada no Pazo Provincial, estivo encabezada polo delegado do Goberno en Galicia, acompañado da subdelegada en Pontevedra e da presidenta provincial. Solicitáronnos que poidéramos ter esta reunión para informar, aclarar dúbidas, contestar a preguntas dos concellos, porque estamos a falar de centos de millóns de euros que van a permitir transformar a vida dos concellos, pero sobre todo a vida das veciñas e de veciños da nosa provincia. Ao mesmo tempo, o delegado do Goberno aproveitou para reclamarlle á Xunta que convoque canto antes as axudas do bono do alugueiro para a mocidade para facilitarlles o acceso a unha vivenda digna. Reclamar, e vaya por diante esa, que estas liñas que poñemos a disposición dos concellos son liñas que son complementarias a outras que poderían poñer as administracións, neste caso a Administración Autonómica, como competente en vivenda. É dicir, que non só se trata de ir xestionando os fondos que vai poñendo o Goberno de España, sino de abrir tamén liñas e oportunidades a través de fondos propios, neste caso da Xunta de Galicia, cousa que non está a acontecer. Segundo detallou, esta liña de axudas permitirá a 3.800 mozos galegos acceder a axudas de 3.000 euros ao ano grazas a unha partida de 23 millóns de euros que o Goberno Central transferiu á Xunta.